Ben, pois moi bo día. Antes de nada, permitídeme que as miñas primeiras palabras sexan de alento e cariño para todas as familias que perderon a un ser querido nunhas circunstancias de tanta dificultade e que apenas lles permiten nin compartir a súa pena. Palabras de alento e de ánimo para todos os galegos e galegas que están fora das súas casas, confinados sin poder volver, dando un exemplo de responsabilidade e de enteireza. Estamos con todos e todas vós, dando o mellor de nós para que canto antes puidades abrazar os vosos amigos e amigas, os vosos pais, as vosas nais, as vosas parellas, os vosos fillos e as vosas fillas. Palabras de alento tamén para a cidadanía de todos aqueles territorios que está sufrindo con maior dureza esta crise do coronavirus, lugares como Madrid, La Rioja ou Gasteiz. Desde Galiza, a nosa aperta solidaria, o noso total apoio, moito ánimo, imos derrotar a pandemia porque a nada se resiste a fraternidade e a solidaridade entre os povos. E quero volver a expresar no meu nome e no de todo o BNG o noso recoñecemento e admiración polo persoal sanitario, pola súa entrega, pola súa profesionalidade, por coidar da nosa saúde mesmo arriscando a súa. Admiración e agradecemento que trasladamos tamén e por igual ao persoal dos servizos sociais que se desviven por atender as nosas persoas maiores, nunhas situacións como as que estamos vendo durísimas. E por iso desde aquí decimos que é urxente, urxentísimo que se lles dote de todo o material de protección necesario. É unha medida urxente que non pode agardar. E repetireino cada vez que compareza, grazas tamén a todas as persoas que traballan en servizos básicos para a tranquilidade de todos e de todas nós. Persoas que traballan en supermercados, gasolineiras, farmacias, no mar, no agro, no transporte, na limpeza ou noutros servizos que son esenciais neste momento, asumindo un risco en beneficio da maioría. Para todos e para todas elas, grazas, creo que por moitas veces que o repitamos non van ser suficientes. E, por último, tamén quería darlle unhas palabras de alento para o conxunto da sociedade galega. Quedan días moi duros por diante, pero non teño ningunha dúbida de que este pobo vai seguir demostrando a súa capacidade de superación desde a solidaridade, desde a colaboración, desde a unidade para facerlle fronte á crise e conseguir que ninguén se sinta só no medio da tempestade. E por iso, para contribuir a sair canto antes desta crise, desde o BNG queremos seguir aportando e colaborando desde a unidade. Por iso, hoxe, volvemos a enviarlle á Xunta de Galiza unha batería de propostas que xa avanzamos na xuntanza que tivemos onte e que pretenden contribuir á hora de que demos unha resposta máis contundente e máis eficaz a esta crise do coronavirus. O BNG está centrado no fundamental. Agora o fundamental é salvar vidas. Todo o resto, sendo moi importante, pasa a un plano secundario. Mentre sigamos na escalada da curva, todo pasa a un plano secundario, porque cando está en xogo a vida das persoas debemos dar o mellor de nós e actuar coa máxima contundencia. E isto implica deixar de lado outras consideracións. Non é admisible que, a pesar da gravidade extrema da situación, se prime o centralismo sobre a eficacia sanitaria. Non é admisible que se primen intereses económicos sobre a saúde das persoas. Non é admisible que non se rectifique o que non funciona nin que se use a crise para intereses partidistas. É certo que esta crise é nova para nós, que non hai precedentes dunha situación similar e que debemos, polo tanto, aprender da experiencia que hai naqueles países onde sufriron antes esta crise. Así, recollendo as propias valoracións que ten feito a Organización Mundial da Saúde, as 5 estrategias máis exitosas que se levaron adiante en China para loitar contra a crise do coronavirus e que se sitúan como modelo de actuación son a restricción estricta de movementos, peche de fábricas e cese de actividades económicas e productivas, a realización dun número moi elevado de test a toda a poboación e uso desos datos para atopar cada foco, un tratamento científico moi áxil e construir hospitais especializados na loita contra o COVID-19.
En base a esa experiencia e co ánimo de aportar, desde o BNG propoñemos un documento amplo de medidas, entre as que queremos destacar 6 medidas que consideramos urxentes neste momento. A primeira, pechar aqueles lugares que son un foco do virus. Segunda, paralizar toda actividade económica non imprescindível. En terceiro lugar, realización de test masivos á poboación. Cuarto, plan de choque a residencias de maiores en Galiza. Quinto, reparto masivo de equipos de protección. E, en sexto lugar, preparación das infraestructuras complementares que sexan necesarias no ámbito sanitario. 6 medidas que contan co aval da comunidade científica e coa experiencia exitosa noutros países, medidas que desde o noso punto de vista debían de estar tomadas antes, pero en todo caso é mellor tomalas tarde que non tomalas, porque estamos falando de salvar vidas. A primeira proposta que lanzamos neste amplo documento ten que ver con pechar aqueles lugares que son un foco do virus. É certo que, como se ten dito, o virus non entende de fronteiras, pero tamén é certo que a súa incidencia non é homoxénea en todo o territorio. Por iso entendemos que, tendo en conta a incidencia que está tendo o coronavirus no Estado, deben illarse os principais focos de contaxio, que son Madrid, Gasteiz e La Rioja. É certo que hai medidas que xa se tomaron que reduciron a mobilidade, pero non está garantido o 100% o peche destos territorios. Por lo tanto, do que se trata é de evitar que estes lugares podan seguir centrifugando o virus e, desde logo, recoller a experiencia de outros lugares, porque se fixo en Wuhan, se fixo en Lombardía e así se está a facer noutros lugares por recomendacións técnicas e científicas. Creemos que esta é unha medida que non se pode desbotar e que hai que adoptar canto antes. En segundo lugar, propoñemos a realización de test masivos á poboación. Si seguimos a experiencia de outros países, como, por exemplo, o que fixeran en Corea do Sur, isto vai a servir para varias cousas. Primeiro, para poder detectar o maior número posible de afectados e afectados. En segundo lugar, para aumentar a conciencia de risco das persoas asintomáticas e a exixencia de autorresponsabilizarnos. Terceiro, para poder facer prediccións máis certeiras sobre a evolución e a eficacia das medidas adoptadas. E, en último lugar, isto tamén permitirá poder facer análises vía xeolocalización anónima da efectividade das medidas de confinamento. A terceira proposta pasa por paralizar toda actividade económica que non sexa imprescindible. Onde o presidente do Estado facía unha afirmación que é certa: quedar na casa salva vidas. Sin embargo, hoxe hai miles de persoas que teñen que ir a traballar en servizos que non son esenciais. Por iso pensamos que, aínda que sexa unha medida drástica, hai que paralizar toda actividade económica non esencial, algo co que coinciden as recomendacións da OMS, co que coincide a inmensa maioría da comunidade científica e algo que estamos vendo que están facendo países do noso entorno. Italia acaba de tomar esta decisión nun momento no que ven que están desbordados e, desde logo, toman unha medida que tería sido moito máis efectiva antes. É importante que aprendamos dos erros doutros e que apliquemos as medidas que sexan máis efectivas. Nós, desde logo, consideramos que o tempo das medidas a medio gas, se é que existiu, xa pasou. Os intereses económicos das empresas non poden estar por riba da saúde e da vida das persoas. A limitación ao máximo da mobilidade é unha medida imprescindible porque estamos vendo que a contención parcial non é suficiente. Cuarta proposta é o reparto masivo de equipas de protección. E, neste sentido, eu quero expresar o total apoio do BNG a que a Xunta poda buscar todas as vías que sexan necesarias para conseguir o suministro que se necesita. Se hai un problema de abastecemento deste material por parte do Estado, a resposta non pode ser quedarse na mera denuncia, sino preguntarse que podemos facer desde aquí. Que podemos facer como goberno? Hai que sumar esforzos entre administracións para conseguir o material sanitario de protección que é imprescindible na loita contra o coronavirus. É evidente que se hai empresas que poden conseguir este material, se hai empresas neste momento no país que son capaces de comprar este material, non se entendería que un goberno non teña esta capacidade. Insisto,
Hai que sumar entre administracións para conseguir poñer todos os medios posibles, todo o material que necesita o personal sanitario de servizos sociais que necesitan esta protección na súa loita contra o virus. Pero é que esta situación, ademais, pon ao descuberto que hai medidas que se adoptaron no decreto de estado de alarma que non están funcionando ben, como pode ser a centralización de toda a xestión do sistema sanitario. E esta situación pode correxirse esta mesma semana no Congreso durante o debate da prórroga do estado de alarma. Eu adianto que o BNG vai intentar correxir aquelo que non funciona e agardo contar coa colaboración de todos os deputados e deputadas galegas para poder avanzar nesta liña, porque é evidente que estamos compartindo unha queixa, unha situación na que vemos como o Goberno central non está respondendo con axilidade, pero non vale quedarse na crítica e a nosa responsabilidade é, desde logo, correxir aquelo que non funciona. A quinta medida é a posta en marcha dun plan de choque nas residencias de maiores de toda a Galiza que teñen unha situación moi preocupantes e que vemos casos nos que están desbordados e desbordadas como é a situación que se está vivindo en Celanova. Por iso, nós, desde o BNG, propoñemos este plan de choque para que nos próximos días se articulen as medidas necesarias para poder detectar se hai máis focos en residencias de maiores no noso país. Para iso creemos que unha medida efectiva pode ser testear a todas as persoas usuarias das residencias e empregadas e empregados. É necesario que se faga unha intervención real de todas as residencias de maiores, é dicir, que nesta situación de crise a Xunta asuma a dirección destos centros. En terceiro lugar, entrega inmediata de material de protección para todos os traballadores e traballadoras destas residencias e tamén dos servizos de axuda ao fogar. É necesario que haxa protocolos de información ás familias, que moitas delas viviron estes días con angustia a falta de información sobre que lle estaba pasando aos seus pais, ás súas tías, ás súas nais. E, por último, tamén queremos decir que respaldamos esa exixencia de que o Goberno español ten que modificar os criterios de reparto de fondos extraordinarios para os servizos sociais, porque non ten ningunha lóxica que aí non se contabilice o criterio do envellecemento da poboación e que se vaya a un criterio poboacional puro e duro, porque eso significa privarnos de recursos que son necesarios para atender a unha poboación maior que é moito máis importante en Galiza que noutras zonas do Estado español. E, por último, a sexta medida que propoñemos é a preparación das infraestructuras sanitarias complementares que sexan precisas para atender o pico do coronavirus. Estamos vendo a moitos servizos sanitarios desbordados e creemos que hai que anticiparse para evitar no máximo posible esa situación. Non sabemos exactamente cando vai ser o pico do coronavirus en Galiza, pero en todo caso a responsabilidade que ten a Xunta neste momento é de ter todo o material, todos os equipos e todas as infraestructuras que sexan necesarias para que o desborde que estamos vendo noutras administracións sanitarias, o colapso que estamos vendo da sanidade noutros lugares, non se traslade ao noso país. Finalizo cunha última cuestión. Quero que quede moi claro que estes son momentos nos que hai que ter altura de miras e que, desde logo, o Goberno galego conta con todo o apoio do BNG en todas aquelas medidas que podan axudar a combater a crise do coronavirus, a que saiamos canto antes delas, porque este é o momento de colaborar, é o momento de sumar e esta é a aportación que quere facer o BNG. Moitas gracias, non sei se hai algunha pregunta.